que conste en acta. Bueno, atentos a las votaciones de Miss Vaca 2017, Coruña en cabeza por un momento, seguida muy de preto de Lugo y muy seguida también de Pontevedra. Bueno, está todo muy, puede pasar de todo porque son las 12 menos 10. Que sigan chamando, sí. Que sigan chamando. José Luis Blanco, ¿qué tal? Pois imos situarnos hoxe, se lles parece, nun ano que foi crucial para moitas cousas. Houve moitos cambios sociais, os estudantes protestaban nas rúas de París. Estamos a falar do ano 68. Ah, claro. Do ano 68, como vostedes fan contas agora, verán que pasaron 49 anos. Estaba dando contas e... 49 anos. Bueno, pois hai 49 anos o artista que hoxe lles imos presentar, que tiña moi pouquiños, era un rapaz, un mozo, pois estaba principiando na Coruña facendo música como facían daquelos mozos, que era coller unha guitarra eléctrica, un contrabaixo, unha batería, a facer rock and roll, a facer o que pop. A divertirse, pop, a divertirse. A divertirse pasando ben. Porque, claro, o que se cantaba ata aquel tempo, para eles parecíalles moi bello. Porque, por exemplo, na Coruña, que lle cantaba a Coruña? Cantáballe, por exemplo, Jorge Sepúlveda, aquello de... Coruña, tus besos te envió tu playa de Santa Cristina, se muere de amor. Que lenda, deixemos eso porque aquelo non lles gustaba, aquelo non lles gustaba. Entón, este mozo, entón, vos e un cabaleiro, xa verán vostedes, pois xuntouse con outros amigos, fixeron un grupo e tocaban música galega así. Ai, isto son un momento arrelado. Son parecendo arrelado, sí. Levaba sentido tamén daquela. Bueno, temos aquí a este gran artista, a este gran artista de Oleiros, que é Suso Santos. Hola, Suso, moi boa noite. Hola, como está co seu piano, porque leva toda unha vida pegado a un piano. Levantámonos e logo sentámonos. Imos ver rapidamente este gran artista que andara un mociño, hai 49 anos. Aí está, foda, a ver, eses 4 de aí, quenes son estes 4? Pois mira, está Morano, está Piñón, Xoán Piñón. Está Germán, que xa está o pobre. Esto veo que son o descamisado. Son o descamisado de aquí. Xoán Piñón, o fotógrafo, músico. En aquel tempo, anos 68, a ver, os máis novos, a ver que lles parece. Estes señores foron contratados para actuar lonxe de Galicia. Saben onde? Onde pudo ser ese contrato que lles chegou a Coruña? Pois dunha cidade que daquela pois quedaba de lonxe como queda hoxe en Nova York, máis ou menos. A Ponferrada. Foron tocar a Ponferrada. Conta, que iso foi moi importante. Está moi informado ti, eh? Bueno, algo me contaba por aí. Detective musical. Conta aí os chavales de hoxe que ir tocar a Ponferrada era moi forte aquelo. Bueno, que era comida a Londres. Si, si. Que logo fu. Sí. Chegabas antes a Londres, en campeón, Pedrafita, era moita Pedrafita daquela. Bueno, un saúdo para Ponferrada, que hai moita xente. Vamos a... Claro, moita xente que nos veis. Imos ver a tapa dese disco galego do ano 68. No, por favor, a fotografía anterior que está a portada do disco, que aí está. Xeración 49 do Ballet Galego, o Espantallo, Alfonsina, Poema da Chispa e Venidas Fiandeiras. Para gravar ese disco, este cabaleiro e os seus compañeros, a Casa Belter, que era editora do disco, anticipoulles 4.000 pesetas daquel tempo. Ai, guanida. É claro, eles... Non a sacaron con venta do disco. Eles, naturalmente, como grandes artistas que eran, ao cabo duns meses, chamaron a Barcelona e dixeron: bueno, a ver, cando cobramos unha venta de discos? Que vos contestaron, Suso? Que vos contestaron? Non se quero dicir. Non, estamos en familia, estas cosas son... Ainda tenes un pufo de 4.000, dixeron. Aí están, as 4.000 aquelas. Vale, seguimos con fotos. Venga, certa que un día Suso Santos está tocando piano na Coruña e preséntase un señor que tiña pinta así de Boris Yeltsin. Por eso lle chamaban o ruso. E aquel señor tiña unha sala de festas en Londres que se chamaba Costa Dorada, que era rival de Costa Brava, que estaba na calle Oxford Street. Exactamente. Esta estaba entre Piccadilly e Oxford. Así mismo. Si non, ahora que... Aí está.
Ahí Mesón del Ruso. Ese ruso non era ruso, era galego. Bueno, nacer en Jerez de la Frontera, ese era de la Fronteira, pero él era galego, non? Se chamaba yo ruso. Exactamente. Porque imitaba yo moito a Jersey. Era pola cabeza que tiña, non? Era totalmente igual. Ese foi o que che levou aí. Ese foi o que me levou. A Londres. Fostes por un mes, e quedaches seis meses. Ben, volve a Coruña, na Coruña, contrátano para tocar en Marrakech. En Marrakech, en Marrocos. Aí temos o hotel, a propaganda do hotel onde ti tocabas. É isto ou non é? Exactamente. E saben vostedes que iba a pasar aí algunhas fins de semana naqueles tempos? Quen era? Quen era? Quen era? Contalle. Aquela muller tan guapa... Ai, si, a nai dos dos... Sí, Carmina Ordóñez. Carmina Ordóñez. Carmina Ordóñez tocaba por la noche. Sí, sí, sí. Y iban con seguir con sus amigos que no salían ni la pesa del corazón. Era la iba allí. Claro, iba. Y estábamos cantando. Vamos a ver alguna fotiño más rápido. A ver esas fotos que nos quedan y vamos a ver. Esto es Marrakech, ahí está anunciado Hotel Golf, etc. Pasamos fotografía para una siguiente. Esta es muy importante porque ese señor que firma esto, dedicado a Suso Santos, chámase Jacques Revaux. Sí. Jacques Revaux. Jacques Revaux é o autor da canción que hoxe coñecemos todos como My Way. A que di... Pois esa canción en francés chamábase, na versión original, Comme d'habitude. Como d'habitude. Sí, señor. C'est la vérité, non? Sí, sí, sí. Entón, nos chamámoslle a miña maneira, ao meu xeito, en castelán, a mi maneira. Este señor foi o creador da canción. É o autor da canción. Estaba escoltando. Sí, sí, o que fixo música. Porque toda a xente pensa que é unha creación de Sinatra. Él tocaba a canción e me da vergonza tocada a Santo Tío. E estaba él, diario. E dixo, non, ti tocaba a tú maneira. Claro, o gran autor de esa canción, que iso é unha... Esta canción de Jacques Revaux colleu unha polanca e fixo un éxito mundial. Éxito xa para sempre. Ben, rematamos un par de fotos máis e imos a escoitar algo moi serio porque estamos chegando ás 12 da noite e quero que este estreo sea mundial. Este é un dos barcos onde ele tocaba o piano, non? Pero está desinformado de ver. Vivías aí? Vivías aí? Aí está con Pepe Carabias. Ah, sí, con Pepe Carabias. Ali cada semana nese crucero había xente conocida. Aí estás na esquerda facendo as prácticas de salvamento. Para que vexan o de estar nos barcos non era broma, non era unha foto. Non me gustaba moito porque había que facer unha... Isto é no barco, xa? Eso é no barco, sí. E a última, veña. Outro tocando piano. Oh, menos tri María Pita ese, Ah, isto xa é na cidade. Sí, xa é aquí na casa. Pois Suso Santos, miñas donas e meus señores, acaba de compoñer un merengue para contarlle ao mundo como son as festas de Galicia hoxendía. As festas que temos populares, onde bailamos merengue, comemos churrasco, por suposto, o polvo, a feira... Asamos as riñas. Van ver vostedes que merengazo. É unha estrela mundial, é un dito, perdona, invitos a todos a que se teñen ganas de bailar merengue, pero merengue do bo, porque a terra do merengue xa non é a República Dominicana. Gañamos os galegos por goleada. Que responsabilidade, con esta presentación que me queda ninguna. Nos temos entre os ritmos de Galicia auténticos, a muiñeira, a xota, o fandango, moitos outros. Pero merengue vai ir detrás gañando terreo. A cumbia tamén. Bueno, a cumbia tamén. Vámonos aos concursos da Radio Valera, a Comisión de Galicia. Xoso Santos! Xoso Santos con merengue. Como son as festas da nosa terra? Que ven a escoñecen vostedes. Chamen por lo mismo acá, que hay 1000 euros de premio. Xa verán. Acaba de llegar.
para churrasco, carne caldero e pulpo tamén. Vamos ser mulleres con ganas de divertirse, e habrá un bochinchi onde poder beber. E habrá sardinhas, e habrá churrasco, carne caldero e pulpo tamén. Vamos ser mulleres con ganas de divertirse, e habrá un bochinchi onde poder beber. E habrá sardinhas, e habrá churrasco, carne caldero e pulpo tamén. Vamos ser mulleres con ganas de divertirse, e habrá un bochinchi onde poder beber. ¡Gracias! ¡Sergio Santos! ¡Gracias por la atención!